Eu penso que o principiño non estaba preparado para querer a súa flor. Que o principiño non estaba preparado para ver o que había máis alá da súa vanidade. Pero bueno, é unha cosa. A Vicenta tiña tantas ganas de ir á festa que ao final foi. E ali estaban eses dous señores co zapatiño de cristal de tacón de palmo e de punta agardando para que o probase. Ao principio non lle cabía no pé. Pero ela arrecarai, apretou aí, apretou, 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 ata que lle cabiou, ata que lle cupiou, ata que lle... Que como é? Ata que... Cabeu. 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 Cabeu.